espectáculo Badalá unido a Como Vento, o poema o tema de Radio Teatro, que era una versión de la pieza de Séptima de Iago, dedicada a José Alonso. En el seguido, en homenaje a Omar de Vigo, una versión do poderoso Berbés, o tema inspirado en Boniem que hacían los diplomáticos de Monteano. Con todos ustedes, Suso Suárez. E o ferno, se vou principiar un galá, porque neste día atlántico, este momento de incerteza maravillosa, a pique de esmailar, de prender lumes literarios, hai que cubrir a música cósmica, música planetaria, día de vento, día de mar maior. Os galegos e galegas... Hai un mentiro. Escoitas algo con león? Os galegos e galegas estamos cheos de solpores onde o sol se deita no océano. É a maravilla desta terra na fin do mundo. Mas, pensad nisto, poucas veces vimos sair o sol do mar. Unha vez, vino sair de Barcelona, dende o Mediterráneo, e armei esta repichoca, este lalá. De seguido, para seguir indicando o poder do vento, o cosmos, este Como a Vento, de Xe Ofelia, versión de Radio Océano, aquí está o seu vocalista, o seu Manuel Pereiro, para ver se a Pago Vemo mal, que todo mundo pensa que un poema de Luis Pereiro, pero que pertence a Sintima Villao, en honra ao seu Cafo Suárez. E eu pensei que estaba só e trouxe no mi amaña son foler para un volcán que quere mi caloso. Eu quero mi caloso ainda que me queime os beizos. Quero ser silencio, juramento,
Bento, do Mar Mayor. Quero contarvos unha historia de Celso Emilio, pero de Celso Emilio Ferreiro como protagonista, non como escritor. Escoitella, hai pouco, a Bernardino Graña, que, por certo, antes que un poquinho febre de saúde, hai que facer un agarimo a ese mestre de Teatro Galega, e xa escoitela tamén a Manuel María. No ano 54, que haberá xente informada, que podo documentalo, celebrou un congreso de poesía moi importante, vieron poetas de todo o Estado. Fixeron, por exemplo, un roteiro, polo Mandeo arriba, García Baena tirouse ao río e berraba: "Poeta al agua, poeta al agua". En fin, deron tamén unha volta polo mar de Vigo, nunha lancha, nunha nave, que chamaban Alegría. Andaba moi crecido Gerardo Diego, porque acababa de publicar Ángeles en Compostela, e como andaba tan crecido, xa recibiu un alcume eses días, que era o de Gerardo Corazón de Nardo. Ben, mentre estaba pola ría de Vigo, Gerardo Corazón de Nardo, todo o tempo a falar das ondas do mar de Vigo, para arriba e para baixo, tanto e tan intensamente que encerrou a Celso Emilio, que foi falar con o patrón e dixo: "Patrón, quite a lancha, a nao Alegría, fora das vías, para que este homem coñece o que é o mar maior". Pero fora das vías, que los fueron revolverse en bócitos, foi intensa clase, foi terrible, en fin, un detalle só, que andando un pouco tempo, unhas meses despois, volveron decidir Bernardino, Bernardo Diego, porque Bernardino gañou uns premios de Nervais, un deses distincións. E o poema de Bernardino, que o recitar falaba tamén de galera, de océanos, de chuvia e aito, e conforme estaba recitando, o propio Gerardo Diego tivo que ausentar. O mar maior... O mar maior de Celso Emilio Ferreiro, a capital do océano Galiza, un espazo que se estende por todos os mares, e ten unha capital da Vella, o mar de Vigo, o porto de Vigo, o Berbés. Por favor, desde que a xudar, cando xa dixo Celia, que non sei ingular a Mendiño, nin a Son de Cangas, nin a Martín Covas, pero si podo intentar emular a Bob, o cantante de Bonnie M. Así que, tema verbo, verbo. Decides vos, verbes. Temos unha prova. Verbes, para, para, mamá. Verbes. Muy ben, este polvo é impresionante. Por iso, con marrón de bebendo, podemos guiñar un puño contra o mundo. Temos unha prova. Para, para, mamá, mamá, mamá. Verbes. Vamos, escúchame, por favor. Para, para, para. Oh,
a Goiros, a Etos, proclamaron que a poesía de su libro era postcultural, que o seu pulso remataría cando remetese a circunstancia de dictadura contra que habitaba. En fin, pasaron os anos e a poesía de su familia continúa cada vez máis grande, cada vez máis plena, ensinando a súa profunda verdade. Tal como aconteceu a outro que decían que era postcultural, José Cafonso, que seguimos erguendo, que seguimos reclamando, ensinándonos felicidade a él. Esta peza contou a irmãos, saber a todos e todas, contou-me Luís, o filho do Xenilo, que a compuso, que escribiu o violento poema en plena guerra, no frente de Asturias, que, en un momento dado, apresaron un grupo de soldados e un vecino de Ferranova foi nos ver, do outro bando, e dixo que eran guapos e bonitos como a nós. Aí, tivo que vir a iluminación para reclamar ese sentimento que agora chamamos, ou esa verdade, ou ese direito que chamamos solidariedade, e que a Revolución Francesa proclamou como fraternidade. Xa sabedes, aunque as nosas palabras sexan distintas, e ti negro e branco, entendo semellantes as feridas como un irmão che falo e un retroso. Esta peza que nació en contexto bélico, acabou música tamén en contexto militar. Ali pola parte de Ceuta, un rapacío que chamaba Xosé Luís Rivas Cruz, mini, facendo a mili, na Galiza, recibiu, vendo unha garda, recibiu un libro de Galiza, o Galito de Pedra. E ali, puxo de música a este grande himno, insisto, da fraternidade. Thank you.